o seu 80 aniversario. Unha traxectoria en que recibiron moreas de recoñecementos como o Premio Nacional de Artesanía ou a Medalla Castelao. Pero ese mellor recoñecemento que máis lle gusta a eles é o que lles dan os músicos que escollen os seus instrumentos, gaitas que mesmo se poden encargar personalizadas, non si, Xulia? Pois sí, a verdade é que sí, mirade, estamos ahora mesmo no recuncho dos recoñecementos. Aquí tedes para mostro un montón, medalla Castelao, aquí o Premio Nacional de Artesanía, e unha chea de cousas, que de premios e de agasallos e de distincións que recibistes vos aquí. Porque ademais, de todo o mundo, porque vos traballades personalizando as gaitas de quen aspira, non? Si, traballamos a gusto do consumidor. Tal cual, piden, quero esta palleta, quero este non sei canto, este ronco, non coñezo moitas partes das gaitas. Home, a ver, a gusto do consumidor, pero que nos gusta a nós tamén, o sea, depende, non vai a pedir, a ver o que pide tamén, non? Álvaro, falamos de listas de espera. Alguén que quere unha gaita do Seivane, canto ten que agardar? Pois andamos, hoxe, pois estamos ben, un mínimo de 3 meses aproximadamente. E de prezos? A partir de 1.600, unha gaita estándar, hasta depende das personalizacións, etcétera, pero pode andar por 12.000 ou por aí, pero fixemos cousas moito máis caras, anelas de ouro, bueno, pero non vamos a entrar en... Un das vosas marcas, do voso selo, é precisamente que vos seguides coa tradición, pero vos innovades, vos mellorades a musicalidade da gaita, a estética, mellorades todo. E tedes algunhas das melloras que son pioneiras, que están patentadas, non? A ver, así, algunha que chame moita atención? Bueno, nós sempre tratamos de equiparar, pois, a gaita, pois, os instrumentos clásicos, de mellorala no son e tal. E para iso empezamos, pois, polo fol de Goretés, no seu día... Este de aquí. Este. E isto é para que non sude tanto... Claro, pois no seu día insistimos con a firma Goretés en que presentamos os inconvintes que tiñamos e a verdad que accederon e tal, e hoxe fabrican todas as gaitas de... Todo o mundo vos copiou? Non é que nos copiaran, pero a nosa idea levaron a cabo as gaitas escocesas e todo tipo de gaitas. Unha chea de pequenas innovacións. Exactamente, os pallós sintéticos Seipal, o reglaxe do punteiro, como é o Seitor, o boquilla desmontable, etcétera, o sea, un montón de que fan da gaita un ben-estar para o gaiteiro e para o músico, non? Pois moitísimas grazas por toda a vosa aportación a toda a familia Seivane. Quero rematar, se me permitides, simplemente ensinando un detallito deste museo no que nos atopamos agora, porque aquí hai dúas pezas que, hai pezas increíbles, como podes ver, pero hai dúas pezas que me chaman moita atención. Esta gaita foi o agasallo de 4 anos de cumpleanos para Susana Seivane. Foi a súa primeira gaita, aquí aprendeu. E esta outra foi unha gaita que fixo o fundador para o seu besneto, pa fillo de Saínza, que fixo xa cando tiña 9 mesiños. Como podedes ver, é unha familia que leva a gaita no corazón, nas entrañas e onde lle poda entrar. Este museo merece a pena ser visto. E podedes visitarlo, ademais, calquera persona se pode achegar. Graciña, Xulia, por achegarnos a esas maravillas que fan e que teñen aí expostas nese obra.